Nos últimos anos, a lonxa de Ribeira ten introducido importantes melloras grazas a proxectos promovidos por diferentes empresas no marco de financiamento dos GALP Ría de Arousa. Esta mañá, a directora xeral de Innovación Tecnolóxica chegouse ata Ribeira para coñecer de primeira man o positivo impacto destes proxectos. Xa chegámonos hoxe a Ribeira co fin de ver o impacto positivo que teñen os investimentos realizados aquí en a lonxa de Ribeira pola Consellería do Mar no marco das estrategias do desenvolvemento local participativo, onde os grupos de acción local do sector pesqueiro, xa acompáñanos a xerente do grupo Ría de Arousa, pois actúan como verdadeiros motores dinamizadores do territorio a hora de captar investimento, porque hai que ter en conta que este programa pois nestes anos demostrou ser un verdadeiro catalizador de investimento privado pois nas distintas zonas territoriais. Dous dos proxectos foron promovidos pola firma Pescados Moncho, cun investimento total de preto de 83.000 euros. Consistiron na adquisición de equipamento para o procesado de peixe fresco, así como para a dosificación de xeo e salmoira. A automatización destes procesos supuxo un importante pulo para a produción en termos tanto de calidade como de cantidade, así como unha significativa mellora nas condicións dos traballadores. Víamos necesario ampliar a produción porque había pedidos para o peixe, entonces manualmente era imposible cubrir os pedidos, entonces ca maquinaria melloramos as condicións para o personal, é moito máis cómodo, a empresa creceu, axudou a crecer porque sacamos máis cantidad de kilos, ao final vivimos da calidad e dos kilos que saquemos, e veo que foi unha boa cousa. Metemos máis personal, hubo que ampliar, porque cantos máis kilos fagas, máis personal necesitas. Entonces, todo é unha cadea. Bueno, encantados das inversións que se fixeron aí para as nosas empresas. A terceira das achegas destinouse á adquisición de 3 xeradores para a fabricación de xeo en escamas por parte de Lonxa de Ribeira SL. Antes dependíamos de xeo de fábricas exteriores, temos que cubrir a operativa 24 horas e a comodidade de ter unha planta propia na lonxa pois provoca que se traballe en moitas mellores condicións. Tamén no marco desta achega adquiriuse equipamento para facilitar a descarga dos barcos e transporte á lonxa.